Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa. Ola, estamos aquí de volta, estamos en Ágora, este programa de entrevistas, estamos co líder de En Marea e voceiro do Parlamento deste grupo, con Luís Villares. Estábamos falando das relacións que había co Partido Popular no Parlamento Galego, non? As relacións cos partidos da oposición, co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego son mellores que co Partido Popular? Afortunadamente. Sí, iso nos ten permitido chegar a acordos, non? Posicións políticas conxuntas, tanto no que se refire a crítica ás políticas do Partido Popular como incluso en algunhas iniciativas nas que moitas veces votamos conxuntamente. Non sempre, porque temos proxectos políticos diferenciados, pero en moitas ocasións sí que conseguimos poñernos de acordo, non? Acordo a hora de pedir comisións de investigación, no tema das caixas, a todos conxuntamente. Non tuvemos esa receptividade por parte do Partido Socialista en relación ao accidente de Angrois, o cal lamentamos moito, porque nos pensamos que a cidadanía de Galicia ten dereito a coñecer a verdade do que pasou. Hoxe, unha vez máis, a Unión Europea lle acaba de dicir a Adif que non estaba facendo ben as cousas, que non cumpliu cos seus deberes, e nos queremos saber a verdade. Porque o que está pasando agora nos tribunais, a imputación dunha posible responsabilidade penal dun responsable da Adif, non nos vai permitir coñecer toda a verdade, solamente aquela relativa á investigación dos feitos penais. Pero existen datos que poden evidenciar unha responsabilidade política que non seña unha responsabilidade penal. Non todo aquilo que non seña delito está ben. E entón nos queremos tamén saber que foi o que pasou. En primeiro lugar, saber a verdade. E en segundo lugar, saber por qué desa situación, por qué desa verdade. E en terceiro lugar, ver se existen vimbios para exixir unha responsabilidade política. E despois, se é penal ou non, eso xa corresponde aos tribunais. Por que hai tanto medo en moitos destes casos? É un destes casos, non? A querer saber a verdade, Bueno, hai medos porque a verdade é incómoda. A verdade é incómoda porque pode revelar que unha decisión se toma por motivos económicos, por aforrar un pouco por como consecuencia dos recortes, e claro, despois chegar a fiar a existencia deses fallos como consecuencia deses recortes e a causación dun accidente é moi duro, é unha verdade incómoda. E, por lo tanto, nin Partido Popular nin Partido Socialista queren afrontala, porque un e outro xestionaron a DIF de forma concausal en relación á traxedia que se produciu, non? A nos parecenos que iso é un error político tremendo, porque as vítimas, se algo necesitan, é, en primer lugar, a reparación que produce a verdade. Nada lles vai devolver ás persoas falecidas, pero sí, polo menos, o alivio de saber por que pasou, entre outras cousas, porque tamén temos dereito a que non volvan a suceder. Agora sabemos que entre Tabodela e Ourense, nese tramo do AVE que non chegará como tal hasta 2022, vai quedar nunhas condicións análogas ao que era a entrada de Angrois. Son condicións seguras ou non son seguras? Pois non o podemos saber hasta que o investigamos. E, desde logo, nos temos dereito a exixir para as nosas conexións ferroviarias unhas condicións de seguridade dignas dun país como o noso. Podemos xa non ir só ás próximas eleccións autonómicas? Evidentemente non. Evidentemente non. O espacio de confluencia naceu para quedarse. E a Unidade Popular eu creo que é un camiño que non ten volta atrás. E non ten volta atrás porque nos vai a todos moito mellor xuntos que por separado. E venos mellor xuntos porque escoitamos esa cantiga consolidada no tempo da xente, non? Home, estades dicindo o mesmo uns e outros, por que non vos poñedes de acordo para ir xunto ás eleccións, pero de acordo tamén para establecer un proxecto político. Ese é o proxecto de En Marea. En Marea é que todos os espacios que converxen deixan de lado as cousas que os separan e traballan conxuntamente naquela que os une. E claro, nos une a ansia por unha radicalidade democrática e por loitar por os dereitos da xente. Nos creemos que as maiorías sociais teñen en común unha serie de desexos, unha serie de ancellos, unha serie de necesidades que os leve a vivir mellor, e iso, por lo tanto, é o que queremos realizar mediante este proxecto colectivo.
Señor Villares, vostede é magistrado en excedencia, non? Por que un xuiz entra en política activa? Porque era moi cómodo estar era moi cómodo. A verdade é que sí. Díxeno moito ao principio cando viñen e sigue conservando plena vixencia. Hai injustizas que unha sentenza non pode reparar. E durante este tempo de crise vivimos moitos con impotencia, con rabia, como queríamos resolver as cousas de outra maneira e non podíamos, porque a lei nos marcaba unha forma de facelo. E a pesar de que moitos compañeros se esforzaron por retorcer a lei para aplicala de forma razonable, de forma que salvaguardase os dereitos da xente, a veces non se podía, porque a lei era injusta. Entón, cando a lei é injusta, que hai que facer? Cambiala. Donde se cambian as cousas? As leis? Pois no cambio, no ámbito da política, non? Así e todo, direi unha cousa, tanto a xudicatura como a política necesitan da pulsión social para poder dar pasos. Digo isto porque cando se empezou a interpretar as normas de forma favorable aos desafiuzados, eso foi porque tamén os xuíces e xuízas escoitaron que estaba pasando na rúa e intentaron aplicar as normas de forma coherente co que escoitaban na rúa, non? Escoitando esas ansias de cambio. Esas mesmas ansias de cambio son as únicas que poden levar a un cambio de estado de opinión social que ao final leve a un cambio de estado de opinión electoral, non? E entón, pois, a mí parecíame que había que botar unha man agora mesmo no campo da política para contribuir como máis a ese cambio de opinión. Vostede cree que é bo que os xuíces, despois do seu paso polos cargos políticos, volvan á magistratura? Os xuíces que están na política e despois volven cunha serie de garantías para toda a cidadanía que están marcadas constitucionalmente e que establecen mecanismos para evitar que o xuíz que interveu como político nun caso se vexa contaminado a hora de tomar unha decisión, de tal maneira que existen mecanismos de abstención, de recusación ou de destino a órganos diferentes que podan impedir eso de tal maneira que todo o mundo teña a tranquilidade e a seguridade de que se decidirá un asunto con imparcialidade e con independencia. A miña pregunta é máis ben cara á cidadanía, non? Porque moitas veces creen que quedan contaminados pola súa militancia anterior, non? E que ao volver á magistratura pois poida haber algo aí. Non, os xuíces son persoas, e as persoas teñen ideoloxía. O que se lle de exixir un xuíz en activo é que non teña militancia política, é dicir, que as súas conviccións non interfiran á hora de establecer, de poñer unha sentencia, porque a única guía para poñer a sentencia ten que ser o imperio da lei. A lei, evidentemente, sempre se interpreta conforme a propia realidade e a propia experiencia personal de cada un dos xuíces ou das xuízas, pero iso non nega un aillamento deso dunha condición de filiación política, eso sin dúbida ninguna. Que valoración fai dos gobernos municipais das Mareas? Bueno, pois, moi boa como non podía ser de outra maneira, bueno, podía ser de outra maneira, pero desde logo, neste caso, é moi boa, non? E é moi boa empezando pola Pobra e acabando por Coruña, non? E pasando por Santiago e chegando hasta Ferrol, por poñer algúns dos exemplos, non? Ou por Vimianzo. Os gobernos do cambio, os gobernos de transformación, están demostrando que cos poucos medios que tiñamos, porque vimos dunha etapa de carestía económica e iso se traduce tamén nos orzamentos máis ben cativos, podemos sacar adiante planes que sirvan á xente para vivir mellor. O noso discurso de xustiza social, claro, ten varios planos. Un deles, e o principal naquel momento, foi o municipal, non? E nese plano municipal demostramos como con poucos recursos se podía dar lugar unha renta básica de carácter municipal, se podía atender as persoas por medio dos servicios sociais, pero se podía tamén crear emprego, se podía facer unha cidade máis amable, máis humana, se podían captar recursos para mellorar a cidade e a vida da xente que vive nela e na área urbana, no caso das cidades e das outras vilas que se relacionan con ela, e, polo tanto, creo que, a pesar de que estamos na mitad da legislatura e hai moitos proxectos de cidade, moitos proxectos de desenvolvemento local que non se ven a tan curto prazo, pero que estamos poñendo as bases para que a xente, cando chegue o momento de opinar mediante unhas eleccións, pois poda dar o refrendo. E digo votar unhas eleccións porque tamén temos mecanismos de participación cidadá diaria. Son coñecidos o programa de Dillo Ti, non? Que onde o alcalde da Coruña vai aos barrios e a xente pode interpelalo directamente e dicirlle: oye, Xulio, non me gusta isto, Xulio, gustoume aquelo, Xulio, podrías facer tal cousa, non? Este tipo de iniciativas, que en moitos casos non existían antes, ou como os orzamentos participativos, onde se dá opción á veciñanza a decidir en que quere investir parte dos orzamentos.
Isto é a entrada da cidadanía plena nas institucións, no día a día, con total transparencia, con total protagonismo. Nos o que queremos é que a xente se senta partícipe e orgullosa do seu goberno, e que, polo tanto, tamén pode dicir, falo ben, ou tens que mellorar por aquí. Non cree que hai moita inestabilidade, por exemplo, no caso de Ferrol ou Santiago? Por que non se crean, ou por que non se forman gobernos de coalición? Nomeaba vostede aquí Nova Orbanza, pois a Pobra do Caramiñal, non? Están gobernando en minoría, e estánse vendo a semana pasada para aprobar certos puntos no pleno, pois non consiguen o apoio necesario, non? Eso tamén leva a unha inestabilidade, non? Home, o goberno máis inestable de todas as cidades, con diferencia, é o de Ourense, e non gobernan as mareas, que eu saiba. Polo tanto, se en algún momento non existe posibilidade de aprobar en tempo os orzamentos, nin é patrimonio nin exclusivo nin principal das mareas, porque o goberno que máis tempo leva sin aprobar os orzamentos é o Concello de Ourense, non? Entón, nese sentido, os gobernos das mareas o que buscan é combinar as dúas cousas, non? Dun lado, o bon progreso que garante unha estabilidade na forma de executar o goberno, con, evidentemente, poder sacar adiante políticas propias, ou principalmente propias. O que non se pode facer é chegar a un acordo a calquera prezo, non? Do ámbito municipal pasamos ao ámbito das deputacións, non? Como ve o funcionamento de Lugo, da Coruña, e mesmo de Pontevedra? Bueno, o funcionamento do goberno da Diputación de Lugo daría para falar aparte, non? Porque a verdade é que a situación que vivimos desde a Constitución da Diputación, digo que son diputado por Lugo e coñezo o tema bastante de cerca, pois foi bastante rocambolesca, non? Ou con un cambio de presidente da Deputación en menos de 3 meses, con un cambio que acaba de producirse agora tamén por, bueno, pues cuestións que desde logo non lle interesan para nada a cidadanía, e foi un espectáculo que se podían ter aforrado, non? Dito isto, pues evidentemente na provincia de Lugo se nota que non hai concelleiros e concelleiras da Marea, non? E, polo tanto, hai un discurso de fronte ao compromiso de xustiza social que se podía executar tamén a nivel provincial, e que desde logo pues votamos en falta na Diputación de Lugo, non? No caso das diputacións de Coruña e de Pontevedra, pois está sendo parcialmente distinta, en que os nosos deputados provinciais non participan deses gobernos, pero sí que nos permite trasladar iniciativas, presentar mocións e, polo tanto, ter un rol activo a hora de poñer en riba da xenda problemas que nos creemos que interesan a poboación. E con apoios puntuais tamén para sacar adiante... Evidentemente, aí sabemos que eso nos permite a nós tamén condicionar un pouco esa gobernabilidade en pro de políticas sociais, sobre todo que nos creemos que son necesarias. A Lei Montoro puxo patas arriba toda a distribución de competencias con relación aos concellos, as diputacións provinciais e a propia comunidade autónoma, e entón nos creemos que nese marxen, a pesar de que nos temos unha oposición que de partida é contraria á propia existencia das diputacións, que pensamos que é unha institución decimonónica e non axustada a unha administración moderna como ia ser a galega, pero, bueno, aínda así intentamos, mentras tanto, intentar que isto seña gobernable en pro da xente. Dunha vez que están dentro desas propias deputacións, cos deputados de Marea, pois aínda non creen que sigan a ser necesarias, non? Habería que facer unha reestruturación, que desaparezan as deputacións. Sí, en Marea é partidaria dunha reestruturación administrativa completa. Nos pensamos que a comunidade autónoma, o noso país, debe ter potestade de autoorganización plena, non? E, polo tanto, debemos de superar ese anquilosamento que ven do século XIX. Hoxe en día non ten sentido a división provincial, tal e como se concibiu no seu momento, e, polo tanto, é ser a Administración Pública Galega que organice un esquema territorial. Nos apostamos sempre, desde o punto de vista da concepción do país, nas zonas urbanas, por establecemento de áreas metropolitanas ou de áreas urbanas, que relacionen as cidades cos concellos da súa periferia, que forma unha unidade urbana, no caso das áreas metropolitanas, Vigo, Coruña e despois o resto de cidades das áreas urbanas, e despois no ámbito máis do rural en grandes áreas comarcais. Nos o que pretendemos con o noso discurso político é asegurar a suficiencia de recursos e de servicios en todo o territorio, que ninguén teña que emigrar, incluso interiormente dentro de Galicia, por falta de servicios. E iso, por exemplo, denunciámolo aínda fai menos dun mes, cando o goberno pretendeu, con dúas reformas legais, suprimir os rexistros civís, os xulgados de paz e os rexistros da propiedade, hasta en 10 demarcacións de Galicia. Denunciamos isto, xa conseguimos a semana pasada que desen marcha atrás o goberno do Estado en relación á supresión dos rexistros civís e das competencias dos xulgados de paz. Era
inaceptable que se pretendese concentrar todo únicamente en 2 rexistros civis en toda Galicia, absolutamente inaceptable, porque a xente lle quitamos servicios e despois queremos que viva no rural ou que viva nas vilas medias. Non hai dereito a iso. Como Ribeira va a quedar sin rexistro civil? É inaceptable. E como eso, pues, tamén os servicios do rexistro da propiedade, por exemplo, non? Entón, digo por exemplificar algo moi recente, pero que para nós é esencial en todo o discurso: infraestructura sanitaria, educativa, asistencial e tamén os investimentos productivos. Cando se inviste para dinamizar a economía do país, hai que ter en conta en cada comarca cales son os puntos fortes e facer deses puntos fortes a bandeira do estímulo económico. Por que? Para que cada comarca, ca súa propia dinámica económica, seña capaz de xerar emprego local, que é o que fai que a xente teña expectativas de vivir e de non ter que emigrar porque hai traballo. Xa para a final da nosa entrevista, vai ser candidato Luís Villares nas próximas eleccións autonómicas, ainda que queda un pouco de tempo, non? Iso dependerá do que decida no seu momento as escritas e os escritos, só lo faltaba. Moitísimas grazas por acompañarnos aquí en Canal Barbanza, esta modesta canle que lle dá visibilidade, lle dá a voz aos portavoces no Parlamento dos distintos grupos. Os últimos minutos do noso programa son sempre para o noso candidato, para que se dirixa a nosa xente, a toda a xente da comarca e de fora dela que nos ven a través de internet tamén máis alá do Atlántico. Pois, se pudera dirixir unhas palabras directamente a xente de Barbanza, transmitiría 2 cousas, non? En primeiro lugar, que se acheguen ao proxecto político de En Marea, aquelas persoas que ainda non o coñezan, que creo que van a descubrir en nós unha verdadeira alternativa política ao servicio das maiorías sociais, xente do común, xente que tiñamos os nosos traballos e que decidimos achegar un graudiño de area para facer da política un lugar mellor e ao servicio da xente, para poñer os recursos que haxa moitos ou haxa poucos, a que todo o mundo viva un pouco mellor, e se teñen ainda máis curiosidade, que se acheguen as mareas municipais, que temos moitas constituídas, outras xa estemos en proceso de constitución, e que aquí non sobra ninguén, ainda faltan moitas máis, porque o noso proxecto transformador para Galicia quere ser un proxecto ante todo participativo. Sin a xente o noso proxecto non vale de nada. Así que nada, facer ese chamamento e que en todo caso agardamos que ca nosa emisión concreta de discurso de pílulas por aquí e por alá vayamos conseguindo seducir a todo o mundo e que se acheguen a nos que somos xente do común, igual que a xente que nos está escoitando agora, e que temos moitas ganas de traballar en común, porque creo que temos todos un desexo compartido de facer da política un espazo digno ao servicio dos intereses da maioría social e non ao servicio de uns poucos, como foi o que se fixo lamentablemente durante os últimos anos. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos. Señoras e señores, esta foi a nosa conversa con Luís Villares, voceiro e líder de En Marea no Parlamento galego. Moi boas, ata a semana que ven. Porque a lectura é un prazer, porque ler lévache a mundos fantásticos, porque ler ensínache cousas maravillosas, porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais, todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa.